O vindeiro luns día 15, os aficionados ao fútbol de Valga e arredores poderán gozar do Campeonato Galego de Seleccións Comarcais. A Federación Galega de Fútbol, ca colaboración do Concello Valgués e do equipo de fútbol Cordeiro, organiza os torneos sub-15 masculino e sub-14 feminino. Día de alegría e de satisfacción no noso Concello, porque, como ben sabemos, o vindeiro luns vais a coller aquí un torneo interesante e importante de fútbol masculino e femenino, nas categorías sub-15 masculinas e sub-14 femininas, non? O campeonato chega a Valga grazas á aposta da directiva da Federación Galega de Fútbol por descentralizar os torneos e leválos ao máximo de concellos posible. De que había que ser moi cercanos aos clubs e que, sobre todo, había que descentralizar este tipo de torneos, leválo a todas as zonas posibles. Moitos concellos non estaban tanto pola labor, moitos outros sí, outros non tiñan instalacións, pero a orden que temos do presidente que descentralicemos e que levemos o máximo posible, co cual, como federación, recollemos o guante de aproveitar o Concello de Valga cada vez que nos faga falta. No campeonato participarán máis de 300 futbolistas de 8 seleccións, a de Santiago, Vigo, Ourense, Pontevedra, Coruña, Lugo, Ferrol e a Costa da Morte. Segundo o vicepresidente da federación, será unha festa do fútbol. Porque realmente xuntar a rapaces e rapazas de 14, 15 anos que van a superar un número de 300 é un día de festa. Podrase ver nas instalacións todo chavales novos, deporte, mezclado durante todo o día, vendo aquí un pouco os horarios, e realmente vai ser unha festa. Esperemos que dentro deso de a festa non a interrumpa ninguna circunstancia dos pais, das rivalidades e das cousas que normalmente é o que non damos controlado tan fácil e que tamén está aí a orden no mundo do fútbol. O torneo disputarase no Complexo Deportivo de Campaña. Os primeiros partidos comezarán ás 10 da mañá e a entrada é gratuita.